En Aguiño degustarase outro bivalvo, a navalla. A festa contará con aproximadamente 500 kilos do bivalvo que se servirá á plancha. Non se deteñen as festas gastronómicas. En Aguiño, a fin de semana pasada estivo protagonizada polo Percebe. Este domingo colla testemunha outra das especies máis comercializadas na lonxa local, a navalla. A Comisión de Festas de Aguiño impulsa novamente esta degustación e agárdase que teña tan bo recibimento como a do pasado ano. Eu xa, se se cumplen as mesmas que o ano pasado, xa me dou cun canto nos dentes. A verdade, o ano pasado foi unha festa que nos tiñamos un punto de optimismo porque a xente a pedía, a xente lle gustaba cando se facía antes de que nos collésemos a comisión. Esta para nós é a segunda edición que nos facemos. Entón, o primeiro ano, xa o ano pasado, tiñamos un pouquiño de medo porque, nunca sabes como vai reaccionar a xente. E para nós foi un gustazo, a xente reaccionou genial, o produto se vendeu prácticamente a totalidade. E quérese repetir novamente este domingo. Nesta edición contarán tamén co apoio da confraría e dos mariscadores de Aguiño e dos veciños, polo que se agarda unha gran xornada na que haberá aproximadamente 500 kilos de navallas. Nos falamos cos mariscadores, cos navalleiros de Aguiño, entón, claro, eu lles pasei unha lista na cales eles iban anotando, a xente que quixo colaborar se anotou nesa lista, nos acordamos un prezo con eles e eles nos puxeron aproximadamente os kilos que eles consideran que, polas condicións que hai actualmente, os poden traer. Nos botamos contas deses kilos e eses kilos están actualmente en uns 550 a 600, o sea, máis ou menos como o ano pasado. O ano pasado foron 620, me parece, unha vez pasado por lonxa, pero claro, o que temos ahora mesmo é unha aproximación. Onde haberá cambios nos prezos que se incrementan lixeiramente. Tamén o valoramos en función de varias cousas. Primeiro, o ano pasado é verdad que tiñamos un prezo igual popular non de máis, non? Porque, a idea é que os prezos sean axustados para todos. Pero sí que este ano subimos un pouquiño a ración, o que o ano pasado eran 12, este ano se transforma en 15, pero tamén hai que entender que houve unha subida de prezos grande, as comisións en xeral por aquí pola redonda temos que facer fronte a esa subida e, a colaboración da xente segue sendo boa, segue sendo a mesma, pero claro, hai que facer un pouco fronte a esa subida. E entón quedarían a 15 euros a ración de navalla, E que leva entre 12 e 15 navallas a plancha cada ración. Tamén haberá empanada que terá un custo de 5 euros, o que nos servirá este ano será paella. E a empanada, sorprendentemente, pese a ser a festa da navalla, a empanada sempre é un seguro. Entón este ano subimos racións de empanada, aumentamos as racións con respecto ao ano pasado e quitamos a paella. Nesta ocasión haberá unha pequena homenaxe a Alfonso Cabaleiro pola axuda prestada á comisión. Dentro desa xente que nos axuda desinteresadamente, Alfonso estuvo con nós desde o primeiro día, nos dou, sobre todo, visibilidade. Non? Que, para unha xente como a nós, que empezaba, quizás non, sin saber un pouco a donde botarlle a man a nada, ele sempre estuvo do noso lado, nos dixo que non nos preocupáramos, ele nos dou visibilidade e todo, entón, claro, esa xente nós debemoslle todo, entón este ano se lle agradece como merece, vaya. Se homenaxeará e cando sea a inauguración se terá en conta e el será quen inaugure. A festa da navalla de Aguiño comezará ás 12 da mañá deste domingo.